que habrá un tema que muchas veces la sensación de que eso entra en escena, branche con algo que tiñamos con querido, un modelo educativo ideal. Y esto no es así. Ese proceso de construcción de una educación pública, laica, democrática e inclusiva era un proceso en construcción, no acarado. Por eso es que decimos non al 11, os que decimos un non alto e claro e cheo de carrase, non nos vale tampouco unha volta atrás. Decir non al 11 non é decir sí al 11. Al 11, sin embargo, é unha lei cun artigo único que revoca calquer atisbo de progreso educativo do marco normativo anterior. Sin embargo, mantén todos aqueles preceptos susceptibles de ser mellorados. Me gustaría entón deixar claro, en primeiro lugar, que nestes máis de 35 anos de democracia non fomos quen de facer cumprir o artigo 27 da Constitución que di que todo o mundo ten dereito a unha educación. Cando o acceso a unha titulación superior está condicionado á disposición de recursos, non se consigue o dereito á educación. O cando se incumple o apartado 4 dese artigo 27 constitucional, no que se di que a educación básica é gratuita e obrigatoria, mas aos alumnos se lles cobra o comedor escolar, se lles cobra os libros de texto, non se cumple ese dereito constitucional. Isto acontece a partir da 11, pero tamén acontecía antes da 11. Por lo tanto, hai que seguir traballando para mellorar ese ideal de escola pública, laica e democrática, e hai que seguir colaborando nese proceso en construcción, e a 11 fai precisamente todo o contrario. Está claro e está denunciado por todos os sectores da comunidade educativa o que supón a 11. A 11 non deixa de ser unha posta en suspenso de xeito absolutamente grave do dereito á educación, dito así e con maiúscula. Por eso, non só constitúe un ataque aos principios constitucionais, como aquí xa se dixo, senón que atenta contra dereitos básicos e universais da cidadanía. Por lo tanto, e por estes motivos, creemos que o goberno galego non pode mirar para outro lado. Por eso o goberno galego, en cumprimento do seu mandato estatutario, ten que asumir a súa obriga de velar polo dereito á educación dos galegos. E tamén ten a obriga de defender o seu propio marco de competencias. En este sentido, precisamente, onde consideramos que a 11 resulta contrario aos principios constitucionais e, por suposto, contrario ao propio Estatuto de Autonomía de Galicia. Atenta contra o artigo 14 da Constitución, cando autoriza de xeito expreso a segregación de alumnado en función do seu sexo, cando a Constitución é clara neste sentido e di claramente que ninguén pode ser discriminado en razón da súa orixe, sexo, raza, ideoloxía ou religión. Atenta claramente contra o artigo 31 e 38, cando se permite que as direccións dos centros públicos podan contratar personal sin ter concurso ou oposición, como os chamados expertos en linguas estranxeiras, e que a partir da 11 poden entrar a formar parte dos cargos de personal dos centros. A 11 vulnera tamén o artigo 14, obrigando a escoller entre religión ou valores culturais e sociais ou valores éticos, co que alumnado escolarizado nos centros públicos se escolle a religión, non poderá acceder a formación en valores culturais, sociais e éticos, conculcando así o dereito a igualdade e conculcando o dereito a acceder a formación de contidos culturais, sociais e éticos de todo o alumnado. E vulneranse os artigos 148, 149 e 150 en relación co respecto ao Estatuto de Galicia ou establecer un modelo lingüística que na práctica condena o galego a ser a lingua estranxeira de Galicia, a donde chega mesmo a establecer na disposición adicional 38ª que o Ministerio pagará cos seus recursos aos centros privados ás familias que desexen unha educación en castelán, algo absolutamente sen precedentes. E vulnérense tamén estes artigos cando se interfiren as competencias galegas e se establece e se permite que o Goberno Central determine objetivos, competencias, contidos e criterios de evaluación da formación profesional, cando a función do Ministerio é só definir aspectos básicos do currículo e as ensinanzas mínimas, non todo o andamiaxe da materia. Por lo tanto, atenta contra os dereitos e atenta, ademais, contra o Estatuto de Autonomía de Galicia. Pero que máis grave? O decía ao principio, ademais de ter artigos claramente inconstitucionais, resulta claro
que produce un atentado contra o dereito á educación, cuestión fundamental desde o noso punto de vista, e constitúe unha ferramenta clave dentro dese proceso de absoluta demolición do Estado de Lei, de Dereito, apuntalado non só pola contrarreforma del 11, senón pola contrarreforma da lei do aborto, a contrarreforma judicial, que remata coa tutela judicial efectiva, coa contrarreforma da lei de régimen local e coa contrarreforma da lei de participación cidadá. Cinco elementos que poñen en cuestión a propia existencia do Estado de Dereito e que fan que sexa a cidadanía que a través dun proceso de un novo proceso constituinte reclame e devolve a cidadanía esos dereitos que son usurpados. Por lo tanto, queremos que o goberno galego ten a obriga de exercer as súas competencias e, por suposto, apoyamos esta iniciativa do Bloque Nacionalista Galego.